Hai que irse preparando para cambiar o chip e reiniciar a vida cotiá do curso escolar. En Chantada xa están previstas as ensinanzas musicais de cara ao vindeiro ano e as clases na Escola de Música darán comezo o 1 de outubro. Así que o prazo de matrícula xa está aberto para as distintas especialidades e rematará o vindeiro 16 de setembro. Todas as persoas que queiran informarse ou anotarse nas distintas disciplinas poderán facelo en horario de 5:30 a 8:30 da tarde. A meirande parte das materias están abertas a alumnos de todas as idades e impártense moitas delas de xeito colectivo. Por exemplo, a música en movimento, danza tradicional e danza moderna, pandeireta, ballet, combo instrumental, danza moderna, batucada ou linguaxe musical. Por outro lado, está a banda infantil. No caso dos que continúen ou queiran iniciarse na interpretación dos distintos instrumentos, o procedimento é o mesmo. A Escola de Música de Chantada ofrece clases de canto, distintos instrumentos de percusión, clásica e latina, instrumentos tradicionais galegos, piano, instrumentos de vento como a trompeta, a tuba, o trombón ou a trompa, e tamén o saxo ou o clarinete ou a frauta e outros de corda como o violín, a guitarra eléctrica ou o baixo. Por variedade de opcións non é, e tanto dende o colectivo da escola como a do concello convidan a reservar praza xa que son limitadas.